en directo ás 10:10 o Vai de Baile. Veña, Eso é festa ou non? corre, corre. Cheguei. Sempre chegas a punto. Sempre a puntillo. Moi boas noites, señoras, señores, gaiteiros e xurados, magistrados do mundo do folclore. Que tal, un aplauso pedimos para eles. Un e moitos aplausos, por favor. Para a nosa charanga. Bueno, que che parece? Esto de Isto suxerir ideas para a Ai, festa. bueno, fantástico. Sobre todo que leven moita música da nosa, Desde non? logo, Hai home, moitas agrupacións vamos a moi boas. hacernos propostas, os de Luar tamén esta noite. A charanga do Vai de Baile para animar unha festa, que mellor. Veña, xurado, por favor, boas noites a todos. Forte aplauso, boas noites, Monse Rivera, que tal? Carlos José, boas noites. Enrique Penabaz. Hola, boas E noites. Sonia María, boas noites os catro. Boas noites. Bueno, presentación das parellas, por favor. Porque hoxe temos unha parella nova. Bueno, pois eso é importante. Bea e máis Juanjo, que chegan dende Vigo e se fan chamar os Froles de Lavadores. Forte aplauso para eles. ¡Cantos seguidores! Home, hai moita xente de Vigo. Aí veñen xente de Coruxo. Claro. Bueno, e veña, por outra banda, temos unha veterana xa parella. Xa son 4 semanas, Ese é importante. chegan dende Arteixo, se fan chamar os bailadores da Telleira, Susana e Maisabel. Bueno, como marcan as normas do concurso, a parella, digamos, que estrea son os que abren Flores de Lavadores, dende mentras se o colocan, lume. eu teño que anunciar que este fin de semana hai algunhas cousiñas. O sábado temos serán en Borreiros, en Gondomar, tamén hai serán en San Vicente do Oitabén, en Fornelos, e o domingo hai un concurso de baile que organiza a agrupación Fortín da Pomba, o 8º concurso a Zaloira. Estupendo, o serán, Concurso de sería unha baile forma domingo bonita pola tarde. que houbera nas festas de todas as aldeas, o serán, Sí. recoller as Claro, tradicións das pasalo aldeas. ben, a bailar e tocar. 1, 2, 3, comeza Vai de Baile. Vamos a aquí, 45 segundos. Lavadores. Cambio de parella. Os bailadores da Telleira Aí do vamos, Arteixo. Arteixo. Cambiamos de ritmo. Unha xota con Vamos con Flores parella. de Lavadores. Vayamos de lavadores.
Veña, 30 segundos, remate, agarrado. Paso dobre. ¡Bravo, bailadores! ¡Baile, baile! Moi ben, fantástico, que alegría. Esta é unha boa proposta para romerías galegas, Pues verdad, mira, neste sí, verán. Sí. O Hombre. baile e a música nosa. Nucha, Nucha. E mucha tamén. Bailar, Sí? A mí sería unha boa proposta. A ver, un minuto, no, digo que non me molestedes, por favor. No, estamos aquí. Porque temos que mandar ao xurado a deliberar. Venga, deliberar, venga, pasando. Que un traballo